A Asociación Cáritas en Ribeira aumentou o pasado ano a atención a familias necesitadas, as que facilita alimentos e roupa. As guerras, a falta de recursos e o encarecemento da vida son factores que conducen a cada vez máis familias a ter que acudir a organizacións como a de Cáritas. Isto notouse na sede de Ribeira, que pechou o ano cun aumento de usuarios. Pois este ano, o cierre de ao 31 de decembro, 180 familias. Aumentamos, porque o ano pasado estábamos sobre 120, 130, e agora 180. Sobre todo, notan un aumento de mozos inmigrantes que chegan sós, sen familia e sen recursos, e sobre todo, demandan alimentos, aínda que tamén lles axudan con outros trámites. Estamos notando que están vindo inmigrantes novos sin familia, o sea, personas solas. Si están, eso sí que estamos notando. Vieron agora dous que, dos últimos que chegaron as pateras as Islas Canarias. Están vindo así a contagotas, pero cada semana hai unha persona nova. Para compensar un pouquinho ese déficit económico que teñen, pois veñen para recibir alimentos, especialmente alimentos. Pero bueno, de paso xa se dan de alta aquí, se abre un expediente, bueno, pois se necesitan algo en algún momento determinado, algunha ausencia, xa os derivamos tamén aos servizos sociais, bueno, veñen para... Eu penso que para ser acollidos de alguna maneira, non? Pese ao aumento de persoas que acuden a Cáritas, dende a asociación non teñen problemas de abastecemento debido a convenios con empresas que lles facilitan produtos frescos para repartir. Nos, como temos o convenio con Mercadona, temos a gran sorte de ter alimentos todos os días. Nos vamos os xoves e os venres, luns, martes e miércoles, ven Mercadona aquí a traernos a mercancía. Son produtos frescos. Temos esa gran sorte, entón non temos problema de alimentos en este momento. Tamén percibimos do Banco de Alimentos de Santiago. O que si notamos en falta é aceite, porque é un produto moi caro e acaba senos rapidísimo. Onde tínhamos esas estanterías cheas e agora estamos xa vacíos. Si, aceite, leite, vamos tendo. Os repartos fanse todas as semanas os venres, aínda que os luns a xente nova que acude pola tarde tamén se lle facilitan alimentos. Estamos repartindo todas as semanas os venres, e os luns á tarde a xente nova que ven para abrir un expediente novo e tal, teñen esa necesidade, pois como é todo fresco, algúns produtos hasta venres é un pouco exagerado telos aquí durante unha semana, pois xa vamos entregando tamén o luns á tarde. Aínda que empresas facilitan alimentos, o secretario de Cáritas en Ribeira tamén destaca a colaboración cidadá, sobre todo na doación de roupa e de aportacións económicas. En roupa, pois sí, ve moita xente a traer roupa de neno, que é o que máis necesitamos, bueno, todo tipo de roupa. E depois a xente colabora máis economicamente que en forma de produtos, eso.